Voy a empezar por los puntos de diante e detrás. Voy a empezar dende o máis sencillo que fan ao máis complicado que fan eles. Pode haber por esta zona de Mondariz cosas moita máis complicadas, pero son os que fan. Entón eu me limito aos que fan. Vale? Entón, empezaríamos sencillo del todo. Aquí, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, vale? Vamos, 1, 2, 3, 1, metendo o pé por detrás, e fa un pouquiño de diagonal, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, perdón, vale? Por estes pasamos rápido, porque se non nos dá tempo a nada. Ben, claro, digo, por los sencillos pasamos rápido, porque a ver, esto penso que o facedes todo, sin problema, vale? Pero a mí me gusta empezar e saber que de un movimiento sencillo, de unha base sencilla, chegamos máis para diante, que a maioría dos puntos de casi todas as zonas parten de unha base e despois cambian. Se estamos en Cernadela, estes puntos parten desa base. Que vamos a Santa Comba, parten de aquí. Que nos vamos a Montaña dos Suídos, sabemos que parten de cousas así. Hai unhas bases que despois de aí compoñen puntos complicando todo. Vale. Despois de ese, fan o mesmo pero dous adiante. 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Facendo rediagonal. Vale, ese está claro tamén, ¿no? Pasamos por ese rápido. Vale, seguimos increchendo, ¿vale? De aí, fan 3, diante, detrás, diante, 1, 2, 3. Non boto moito porque senón igual nos matamos, ¿vale? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vale, eso que penso que é sencillo tamén, que non nos temos que complicar moito. Seguimos increchendo. Empezamos a meter movimentos de fora, dentro, que tamén por aquí en Cernadela utilizan moito. Vale, a que me referiría? Por exemplo, diante, detrás, diante, fora, dentro, 1, 2, 3, diante, detrás, diante, fora, dentro, 1, 2, 3, ¿sí? 1, 2, 3, diante, detrás, diante, por adentro, 1, 2, 3, diante, detrás, diante, por adentro, 1, 2, 3. Que se note que sacamos o pé para fora, despois para adentro, vale? Sencillo, non fan puntos tampouco moi complicados, Despois, seguimos increchendo isto. Fora dentro, repiten ese fora dentro, fan 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vale, e ahora, despois de aquí, empezamos a subir xa e añadimos voltas, vale? Empezamos un sencillo del todo, fomos encrechendo todo, e ahora meten as voltas. Donde meten as voltas? Diante, detrás, diante, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, adiante. De acordo? Sí? E hasta onde chegan. Diante, detrás, diante, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, diante, detrás, diante, fora dentro, 1, 2, 3. Fora dentro, 1, 2, piso, diante, detrás, diante, vale, vamos otra vez. Ves que ahora ya empezamos a complicar. Diante, detrás, diante, fora dentro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso para elevar adiante. Vale, paso por ese piso, ¿sí? Vamos. Diante, detrás, diante. Y ahora, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, diante.
diante, por adentro, por adentro. Vale? Ben, de ese punto hai outra variante máis, vale? Que fan diante, detrás, e fan este arriba, arriba, que facíamos ao principio, cando facíamos 1, 2, 1, 2, 3, ¿sí? Vale? Entón van detrás, diante, arriba, arriba, 1, 2, 3, ese como sencillo, vale? Arriba, arriba, 1, 2, 3, empezamos por ese. Diante, detrás, arriba, arriba, 1, 2, 3, diante, detrás, arriba, arriba, 1, 2, 3, arriba, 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 vale, esto mismo o giran como girábamos o anterior. Si vou moi rápido, avisar e reduzco. Está claro? Vale, es que estou intentando conseguir chegar a Muñeira tamén. Entón, se non fago así, tal, non son puntos complicados, non vamos a encontrar máis complicado, moito máis complicado que isto. Son os que fan, polo menos o que os teño recollidos, que seguramente farían moitos outros e moito máis complicados, pero son os que temos. Vale, entón, eso, vamos, diante, detrás, e ahora 1, 2, 3, 1, 2, 3, giran como girábamos o anterior. De acordo? Sí. Entón, diante, detrás, arriba, arriba, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, diante, detrás, arriba, arriba, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, diante, arriba, arriba, diante. Vale, ni que decir ten que a todo isto podemos clac, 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 clac. Que despois, se nos dá tempo, eu teño algún aí. Non pensaba tanta xente, non traía para tantos, pero... Vale, ben, terminamos con estes puntos de diante e detrás. Variante. Diante, diante. E agora vamos a meter o pé por detrás. 1, 2, 1, 2, 3, diante, diante. 1, 2, 1, 2, 3, diante, diante. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2. Vale, este punto como fan tamén. Diante, detrás, diante, 1, 2, 1, 2, 3, diante, detrás, diante, 2, 1, 2, 3. Variante de ese punto. Vamos a la derecha. Por detrás, 1, 2, 1, 2, 3, diante, detrás, diante, 1, 2, vale, ben, pois estos, non sei se son 8 ou 9, son os que eu teño grabados de diante e detrás. De acordo? Clasificación. Primeiro, estos que eu atopara, vale? Ahora, vamos aos que chamamos de flor, ou eu chamo de piso 1, 2, 3, vale? Empezando tamén dende cousas máis sencillas ata complicar un pouco máis dentro do que se pode. Vale? Entón, o primeiro, importante, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, cambio. Vale? Ese é o primeiro que farían. Piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, cambio. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, cambio. Vou de lado, frente, lado e cambio. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
falábamos antes dos brazos, que despois me pararei un pouquiño neles, en estes son unos dos que solen facer estes movimientos de giro, además dos picaos, vale? Cando facemos aquí estes movimientos así de giro un pouquiño. Pero sobre todo giran nos picaos, vale? Vamos ao seguinte de 1, 2, 3, 1, 2, 3, que podedes tomar como máis sencillo este ou como máis sencillo anterior, como querades. Faríamos piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, marco, marco, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, piso, 1, 2, piso, 1, 2, piso, 1, 2, piso. Vale, van un poquinho de, marcan un poquinho así de lado diagonal e aquí van de frente. Igual que facían o outro piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, frente. Sempre fan ese movimento que volven ao frente. Vale, vamos ao seguinte, deste xeito, vale, de flor ou de 1, 2, 3. O que facíamos antes cando estábamos vindo o PowerPoint. Piso, 1, 2, 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, 3, arrastro, piso, 1, 2, 3, arrastro, piso, arrastro. Vale, hai veces que arrastran e hai veces que nada máis que marcan aquí un poquinho e giran. Eu normalmente o arrastro, vale? Porque por aquí se utilizan moitos os arrastres en Mondariz, entón eu arrastro, vale? Vamos con eso outra vez. Piso, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, arrastro, piso, arrastro, piso, arrastro. Vale, máis ou menos estes son os que eu teño. Habrá máis? Seguro. Seguro que hai máis, que hubo xente que foi antes e que grabou. Eu o que teño, estive ademais un pouco indagando a ver se alguén máis tenía algo máis do que teño eu, do que ten Leni. Bueno, había outra persona que tiña, pero non era accesible, entón é o que temos, vale? Entón, sí, bueno, a ver, podemos entrar nesas conversaciones do tema das recollidas. Penso que están aí e as recollidas, a xente que levamos anos recollendo e a xente que non as fixo, que non pudo velas, temos que ser un poquito, empezar a repartir, a ensinar con esas cousas. A ver, que se non, pa que coño fixemos? Pa telos na casa encerrada e que se pudran as cintas? Pois é así. É así, o que sí que temos que ter cuidado para min é un pouco a que se lle pase esas cintas, como va a tratar esas cintas, porque se pasamos esas cintas para certas cosas, pois non, pero se eu paso para esas cintas porque tes interés en velas, porque tes interés en montalas, pois adiante, que paso están, ojalá un día se haga un archivo con todo eso, ojalá, vale, pero é o que falamos, é o que temos, igual temos máis de outros sitios de Mondariz, pero de Cernadela é o que temos. Vale, ben, entón, estes puntos de floro, estes puntos de 1, 2, 3, estes tres son os que temos. Ahora, vamos con estes de piso 1, piso 2, piso 3. Para elas, non solamente en Cernadela, sino en outros sitios de Mondariz, cando falamos destes puntos, elas se refiren aos puntos dos vellos. Destes puntos falan como os puntos dos vellos, con lo cual, bueno, interpretamos que serán os máis vellos, non o sei. Tamén cando falamos destos, hai xente que lle chama puntos foráneos, que vinieron de fora. A mí me parece foráneos, que vinieron de fora. A mí eso me parece un poquito heavy, pero si están aí, están por algo. Non creo que vinieran así de fora. E menos tantos. Pero bueno, hai xente que tamén se refire a esos puntos como puntos de fora. Vale, entón, vamos a facer puntos de vellos. Tamén hai moi pouquiños. Vale, haría piso 1, piso 2, piso 3, 1, 2, 3, frente, frente. Piso 1, piso 2, piso 3, 1, 2, 3, frente, frente. 1, 2, 3, lado, frente, frente. 1, 2, 3, lado, frente, frente. ¿Vale?
Este sería un dos que fan. Outro, piso 1, piso 2, piso 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Igual que o que facíamos antes, pero con piso 1, piso 2, piso 3, vale? Eu lle chamo así, se alguno está, por favor, preguntade ou o que sea, interrumpide o que faga falta, vale? Entón vamos, piso 1, piso 2, piso 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso 1, 2, 3, arrastro, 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 vale, principalmente nas recollidas que eu teñen estes puntos, estes tres tipos de puntos. Vos enseñei todos os puntos que eu teño grabados, o das recollidas que me pasou Leni, o da outra antigua que tiña eu, o da que fixemos outro día. Punto. Habrá máis? Seguro. Chegarán esas OSLs e nos farán un punto distinto a todos os que enseñei? Ojalá. Vale, pero eu son os que teño grabados. Vale? Despois, hai un que varían un poquito, que empezan piso, 1, 2 por diante, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2, vale? Que fan ese movimiento por diante en vez de por detrás, vale? Pero a ver diante que ten. Vamos a facelo. Piso, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, 1, 2 por diante, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso. Como vedes, sempre van un pouquiño da diagonal a frente. Vale, esto nos referente a puntos de J, son hasta 6,5, ¿no? Referente a puntos de J, esto. Como falábamos antes, ademais de facer todos estes puntos que falamos, dependendo de como nos saquen a copla, temos paseos ou non temos paseos, con lo cual vamos agora a falar deses paseos que fan antes dos puntos, de acordo? Principalmente fan tres, insisto, que teña eu. Primeiro paseo, sencillo, aquí, 1, 2, cambio, 1, 2, cambio, 1, 2, cambio, 1, 2, cambio, 1, 2, cambio. Aí podemos mover os brazos das maneiras que estivemos falando antes, vale? Podemos marcar un pouquiño, podemos girar un pouquiño os brazos, pero, vale. Variante deste, lanzan o pé. 1, 2, lanzo pé, tan, tan, lanzo pé, 1, 2, lanzo pé, 1, 2, lanzo pé, 1, 2, lanzo pé, 1, 2, lanzo pé. É como outro, pero lanzando pé. Vale, cuidado, sabes algún facendo isto? Ese é distinto, non é o mismo paseo. Eu fago isto, lanzo, 1, 2, lanzo, 1, 2, lanzo, 1, 2, lanzo e vou de frente. Se acaso fago un pouquiño de diagonal. Pero se facemos este, cando giran aquí, levantan este pé. Pois en lugar de levantarlo, o lanzan, vale? O lanzan. ¿Sí? Vedes a diferencia entre lanzalo ou subilo? Vale? E despois, como terceiro paseo, fan ese que estades facendo algún. Lanzo, 1, 2, lanzo, e aí xa cambio de posición, de aquí para aquí. Lanzo, lanzo, aí sí que giro del todo. Lanzo, lanzo. Insisto, clac, clac, vale? Si despois eu estou dando un pouco cousas que fan ali, despois algún quere montar estas cousas en grupos ou en clases ou que sea, eu darei agora nocións de como facelo, vale? Non vamos a decir, vamos a montar un baile que vai ser así e punto. Eu vos vou dar posibilidades de como facían aí, como podemos facer. Despois combinade como querades. De acordo? Ben,
Eses 3 paseos son os que eu teño. Repito, ojalá cheguen hoxe e fagan outro paseo, encantado. Outro paseo, guai, xa o temos. Vale, pero os que eu teño son eses 3. Vale, entón, temos puntos, temos paseos. Como falamos, hai veces que pican de J para a veces facer tablón ou a veces estar quietos. Vale, e ese picao fan un picao de J aquí adiante. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tan, tacatán, tan, tacatán, tan, tacatán, pican aquí diante. O que falábamos dos brazos, a veces nos marcan así, tendo aquí, a veces fan movimientos aquí un pouquiño circulares, vale? Pero isto sobre todo tamén cando vamos na volta, ou hai veces que os teñen aquí e marcan aquí, ou hai veces que marcan así. Vale? Esas son as 3 maneiras que poden facelo. Pican un pouquiño cruzado e a veces pican un pouquiño por diante, vale? Entón podemos ir así, se algún quere irse aquí, podemos ir aquí, vale? Ou podemos facer estes movimentos así girados. De acordo? Esos nos picaos do que vos explicaba antes sin ter que ver coa volta. Cando fan a volta normalmente fan 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Donde tamén podemos facer estes movimentos, vale? 1, 2, 3, de arredor, sí? Seguinte parte dos que estivemos vendo no PowerPoint. Repito, se vou moi rápido, se non entendedes ou tedes algunha dúda, preguntar, que quero chegar a muñeira, vale? E quero, por lo menos, facer algo de estructura. Ben, que nos faltaría? Os giros. Cando falamos eses giros que fan para todas as salidas, de acordo? Fan paseo, vamos a facer o paseo sencillo, aquí, este que fan aquí sencilliño. Vale, pois despois destes paseos, fan giros, normalmente de 3 pasos, vale? Para onde? Para atrás ou para diante, fan as dúas cousas. Se estou girando aquí, giro para aquí, ou se estou girando aquí, giro cara atrás, fan as dúas cousas. O que vos pete. Normalmente eu intento levar o sentido do corpo. Se ahora me toca ir aquí, eu giro para aquí. Vale, pero se nos paramos con tempo a ver el vídeo, giran para un lado e giran para o outro, tanto de frente como de espaldas. Vale, entón, despois de paseo, giran. Despois de punto, para ir á volta, giran. Por exemplo, temos dúas opcións que falaba antes co PowerPoint. Podemos aproveitar o giro do punto. É dicir, por exemplo, temos este punto que fixemos antes, piso, 1, 2, 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, giro, 1, 2, 3, arrastro, e aproveitan este giro para salir a volta. Vale? Eses giros os aproveitan moito para salir a volta. Despois, cando nos juntemos todos para bailar un pouco, explico isto para que o aproveitemos. Vale? E despois, mentras están na volta, mentras están picando na volta, tamén fan eses giros. A la hora de salir do punto a la volta, pode facelo. Primeiro o guía, e despois vai o resto, pero a maioría das veces na grabación van todos juntos a la vez. Salen a la vez. Por qué? Porque saben a melodía da peza. En ese momento, si poñemos o vídeo e vedes como salen sempre nese momento da melodía da peza. Sempre. Sempre salen aí. Entón, hai veces que ves que o que está de guía marca, sale, despois sale o resto, e hai veces que, sobre todo, cando son estes puntos, abren a volta todos a la vez. Porque o fan nese momento da melodía. De acordo? Sí. Ahora vou a eso. O que estaba dicindo el, si temos puntos que non ten a volta, son nos que na maioría das veces sale primeiro o guía. Vale? Sí. Vamos a facelo. Por exemplo, vamos a un sencillo. Vamos con este que tiñamos antes. Marca e gira. Vale? Marca e gira. Non o fai enteiro aproveitando ese 1, 2, 3 ao final tamén, neste punto en concreto. Se me preguntades a min, terminaredes o punto, eu normalmente termino os puntos. A miña opinión.
Claro, porque está aproveitando este 1, 2, 3 ao final. E está salendo nese momento da música. Pero eu normalmente son partidario de que casi sempre termina os puntos antes de ir a volta. Vale? Sí, ese giro. E o resto faga un máis e salga. Sí. Sí, principalmente neses puntos que non teñen volta son os que vos decía que casi sempre sale antes o guía, despois sigue o resto. Vale, despois o facemos, se non dá tempo. Despois o facemos, vale? Pero aproveitan moitísimo tamén esos giros para salir a volta. Sí? Está claro, non? Se tendes dudas, preguntar, Sí? Vale. Vamos a intentar facer todo isto que explicamos, facelo un poquinho en grupos. Se vades un poquinho máis para lá, porque a la hora de ir á volta... Aí, vale. Entón, ahora que explicamos todo estos de puntos, de paseos, de voltas e de giros, vamos a falar de esas estructuras que falábamos na jota. Vale? Vamos a falar desas estructuras que falábamos na jota. Como falábamos desas estructuras, normalmente, a maioría das veces, temos paseo, cortamos o paseo, temos punto, temos voltas bailadas para fora. Vale? Entón, por exemplo, para aproveitar esa salida de ese punto, podemos empezar por facer este paseo, que saque un guía, e podemos coller a segunda, podemos coller a tercera. Eso despois son montaxes que podedes montar como que irades, eu non me vou a parar en eso, vale? Ahora mismo, por exemplo, podemos collelo a primeira, que creo que collemos de sobra. Eu normalmente saco cara adentro. Cara a xente. Para min, cara ao bailador. Cal é a miña, esa teoría miña, Cal é a miña teoría? Eu, se saco para aquí, normalmente penso que os bailadores me van a ver mellor os pés. Para min. Hai moita xente que prefire sacar cara ao público, pois para que ves ao público. Vale, eu penso que quen ten que ver son os bailarines, que son os que están bailando conmigo. Non va a bailar conmigo el de la segunda butaca. O igual sí, pero bueno, en ese momento non, vale? Entón eu normalmente saco cara adentro. Teoría miña, saquei na eu porque me salió das narices. Podedes estar de acordo ou non, pero eu é o que penso. Vale, entón, saco un guía nos grupos que estades, sacamos un para dentro e collemos paseo para fora. Vale, ahora faremos por aí que nos baten unha mano para tocar e para cantar. Sí? Vale, entón, vamos con ese paseo, sí? Cortamos o paseo, facemos un máis e cortamos o resto paseo. Vale, cando se va a cortar ese paseo? Cando fagan o corte da pandereta para sacar copla. Aí é onde cortamos ese paseo. O que falábamos antes do importante que é a pandeireta. Vale? Entón, podemos tocar, sacamos paseo, os guías, e ahora, cando empezo, vale, cortamos ese paseo. Aí, saca guía punto, o resto, collemos punto. Ela dá volta e nos facemos un máis e damos Sí, sí. A ver, eu estou dicindo a la hora de decir, vamos a facer máis ou menos un montaxe. Entón, facemos un máis e giramos. Vale, facemos dous e giramos, tamén. Vale, hai que diferenciar en que estemos bailando no serán e que estemos bailando nun grupo donde temos que marcar máis ou menos unas directrices. Eso penso que estemos todos claro. Non hai que andar ahora con historias raras, de acordo? Entón, como podemos facer a un? Ahora, corta, facemos un máis e giramos. De acordo? Hai veces, por meter un matiz, hai veces que giran a volta, hai veces que paran e punto. De acordo? Hai as dúas versións. Podes facer o que os salga das narices. O que os salga das narices. Vale, vamos. Paseo. Garganta miña de neve. Non vou a Vale, decíamos que vamos a aproveitar este punto. Piso, 1, 2, 3, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, piso, collemos. Para qué? Para que vexamos esa salida donde é do punto. De acordo? Vamos alá. Paseo. Garganta miña de neve, non
do mundo, pa que te no leve. Ay la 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 la, ay la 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 la. Vale, vistes que ahora en ese lala os acaba de cuadrar o giro? Pois aí é cando salimos. ¿Sí? Vamos a intentarlo outra vez. Paseo. Ahora no nos va a coincidir a todos a la vez, lógicamente, ¿vale? No nos va a coincidir, pero... La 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 Vale, mientras estamos en esta volta, tamén se poden dar voltas. Vale? Mientras estamos picando esta volta, podemos dar voltas. Pode sacar unha volta e despois o resto tamén facer a volta? Podemos facelo así. Podes ir a un e despois me dá a gana giro eu e despois me dá a gana giro eu? Tamén o podemos facer así. Vale? Dentro desas maneiras, facede o que queirades. Que gire un guía e que despois gire desos demais, ou que gire un e despois porque lle peta gire outro. ¿Sí? Vale, vamos alá, sí. Esas voltas non son significativas de No, nada. no, están bailando y están girando, punto, adorno, sí. Vale, vamos. Paseo. Garganta, miña garganta, garganta miña de neve, non vou a parte do mundo, garganta que te non leve. Ay la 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 la, ay la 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 la. Ahora giramos. Vale. Canto tempo vamos a desplazarnos? A maioría das veces fan unha volta inteira, pero tamén nos lo va a marcar a pandeireta. Lóxicamente. Si o queremos montar como grupo de baile, diremos, bueno, pues vamos a montar unha volta entera ou vamos a montar 3/4. Vale, facede o que queirades. Si o vamos a facer como farán eles, cando corten, será cando vamos a entrar e o guía é cando va a girar. De acordo? Que nos va a influir aí? O que falábamos antes. Se eu tardo en sacar copla, va a haber paseo. Pero se non, como mirades no vídeo, xa vai punto, e non hai paseo. De acordo? Entón xa veremos. Igual espero, igual saco copla. Tendes 3 paseos. No, de frente. Aí que eu vira non había de espaldas. Vale, igual que vamos picando na volta, vale? Podemos ir facendo este movimento de brazo tamén, que o facían. Sí, de acordo? Entón, sabemos os paseos que hai. Sabemos os puntos que hai. Sabemos que podemos aproveitar a volta ou que marca o guía e despois sale o resto. Vale? E sabemos que según tardeo vamos a sacar paseo, vai ir directamente ao punto. Alá vos. ¿Sí? Si non entendedes o que estou dicindo, os parece un pouco show, avisar, porque o que non quero é montaros, si a idea que tendes é que vos monte un mundo, e salimos aquí, e ahora facemos o segundo, salimos aquí, e podemos facer outro tipo de cursos. Pero eu penso que nun curso de Serán, hacer eso de montar un baile me parece absurdo. Para min, desde o meu punto de vista. De acordo? Así que se esperades eso, non o vades a encontrar. 3 que miramos, Aquela ali no fondo non hai quen saque. La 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 la. máis ou menos unha volta. Non hai paseos por aí ou que? Garganta miña, garganta miña de neve, non vou a parte
do mundo, garganta que te non leve. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Vale, matiz que hai que meter aquí tamén. Alí en Cernadela teñen tamén sotas con volta cantada e sotas sin volta cantada, vale? Entón, a maioría das veces que tiñan sotas con volta cantada era cando pasaban os picaos para facer os tablóns ou estar picaos quedados no sitio. Sí? De acordo? Entón, si tendes unha jota de Cernadela, como estivestes vendo no curso, donde ten unha volta cantada, nesas voltas cantadas casi sempre é cando iban a facer eses tablóns que vos explicaba que podemos facer tablón en volta, volta bailada, ou tablón como si fora volta, vale? Na maioría das veces que tiñan volta cantada, pero tamén se pode facer se non temos volta cantada. Entón, se agora algún, en lugar de dirse a volta, pasa a un picao, facemos ou ben quietos, seguimos picaos aquí, ou ben movemos el tablón, un cuarto. Normalmente non movían máis, porque ou non moven ou moven moi pouquiño. Vale, estamos acostumbrados en que na maioría de Mondariz, ou en moitos sitios de Mondariz, facemos os puntos movendo o tablón. Aquí non o fan. Sería guai que o hicieran, pero non o fan. Vale? Entón, se montamos Cernadela, non o fan. Non o fan que me fixeran a mí, insisto, igual chegan hoxe e me fan uns tablazonazos como un mundo, que me fixeran a mí. De acordo? Entón, facemos punto, facemos paseo, facemos punto, faremos paseo ou non, ou facemos tablón, ou facede o que o guía ou o resto marque. De acordo? Todas estas maneiras das que falamos podedes montar de unha maneira ou montar de outra. Sí? Está máis ou menos claro para tan rápido que estamos indo? Sí? Vamos alá. Facemos un picao e pechamos o tablón. Despedida, despedida, despedida dunha rosa. Como me vou despedir dunha cara tan fermosa. Ai la la la, ai la la la, ai la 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 la. Vale? Isto máis ou menos sería do que falamos de Jota, vale? Espero que vos quedara dentro do tempo que temos máis ou menos claro. Eu, se tivera máis tempo, pararíamos a montar baile, a facer máis exemplos de todo isto, pero se queremos por lo menos facer media horiña de muñeira, temos que facer así. Vamos coa muñeira, nos volvemos a poner cara atrás como estábamos. De cando fago os diante detrás, vou de diagonal a frente, diagonal, frente, diagonal, frente. Moven esos diante detrás. Vale, diagonal, pero reboto, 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 diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, detrás, diante, detrás, diante, detrás. Vale, estes movimientos de muñeira os desplazan, por exemplo, diagonal, frente, diagonal, apoyo, arrastro. Vale, por verse a un punto, ¿vale? Entonces, podemos facer estos diante, detrás, aquí quietos, ou podemos avanzarlos, diante, detrás, diante, apoyo, arrastro, ¿vale? Entón, vamos con eso. Vamos primero a ver esos diante, detrás de diagonales, ¿de acordo? E despois vemos un poquinho de desplazamiento, ¿vale? Entón, vamos solamente con perna dereita, diagonal, frente, ¿vale? Diante, detrás, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, ¿vale? Cambiamos de pie, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, diagonal, frente, ¿vale? Ahora vamos a desplazar, diagonal, frente, diagonal, apoyo, arrastro, vale? Xa facemos o punto inteiro,
sencillo para desplazar estos diantes detrás, ¿vale? Vamos. Diagonal, desplazo, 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 diagonal, desplazo, frente, desplazo, apoyo, arrastro. ¿Vale? Ben, estos diante detrás, aquí vamos a ver todos. Casi sempre van a facer estos diante detrás. E se non fan estos diante detrás, o que fan son diante, diante, apoio, arrastro, por ver o mesmo punto coa variante de diante, diante. De acordo? Entón podemos pasar de aquí a facer diante, diante, apoio, arrastro, diante, diante, apoio, arrastro, diante, diante, apoyo, arrastro. Vale, de acordo? Estos como puntos máis ou menos sencillos. Temos moitos máis puntos de J gravados que de muñeira. De muñeira non temos demasiados, é verdad. Non temos demasiados, pero os que teñamos vamos a miralos agora. Outro movimento que utilizan moito, e sobre todo nesta zona de Mondariz, isto de levantar aquí, este 1-2 de aquí. Este 1-2 de aquí, que podemos facer diagonal, frente, diagonal, 1-2, 1-2, diagonal, frente, diagonal, 1-2, 1-2, diagonal, frente, diagonal. Vale, aquí poden repetir diante, detrás, diante, 1, 2, diante. Estamos facendo ahora 1, 2, 1, 2, pero tamén o fan simple. De acordo? Tamén podemos facer un diagonal, frente, diagonal, 1, 2, diagonal. Sí, tamén o teñen. Podemos facelo doble, podemos facelo simple. Despois complicamos isto un pouco máis. Vale? Entón, vamos agora a facelo simple. De acordo? Vai. Diagonal, frente, diagonal, 1, 2, diagonal, ahí. Sí, vos resulta un pouco máis complicado. Vale, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, esa cambio de lado. Vale, lóxicamente, para os pés nos resulta moito máis fácil, por eso empecé por ese. 1, 2, 1, 2, porque caigo, apoio pés a cambio. Vale, e no outro, cando repito con un, teño que ir directamente. Pero quero facelo porque despois veremos un punto máis, un poquinho máis complicado, quizás o máis complicado que fan un nada máis. Vale, de acordo? Entón vamos a intentar facer este de un levando o diante directamente, vale? Vamos, 1, 2, 3, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, diagonal, frente, diagonal. Vale, de acordo? Ben, temos tamén isto con volta. Temos tamén isto con volta. Como facíamos ao principio, diagonal, frente, diagonal, apoio, arrastro, 1, 2. Falaremos de dous tipos de giro. Este é o máis común aquí en Mondariz. Vale, entón vamos a diagonal, frente, diagonal, apoio, arrastro, 1, diante, frente, diante, apoyo, arrastro, 1, diagonal, frente, diagonal, apoyo, arrastro, 1. Hai que facer un botiño,
vale? E agora, fan outro tipo de volta máis, que é de 1, 2, 3, que sería diagonal, frente, diagonal, apoio, arrastro, os tres, 1, 2, 3, metido en muñeira. De acordo? Sí? Diagonal, tántala, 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 e volvemos a sacar o diante. Sí? Vale? É o menos común, pero tamén o fan. De acordo? Vamos. Diagonal, frente, diagonal, apoyo, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, apoyo, arrastro, 1, 2, 3, apoyo, arrastro, diagonal, apoyo, arrastro, vale, e o punto de muñeira que fan que nos quedaría, vale, o punto de muñeira que fan que nos quedaría, sería diante, detrás, diante, 1, 2, 1, 2, 1, 2, e cambio, vale, o repito outra vez, diagonal, frente, tango, 1, 2, 1, 2, 1, 2, e cambio, vale, hai 2, 1, 2, sí, vale, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2 e cambio. ¿Sí? Repito otra vez. Diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 2 e cambio. ¿Sí? Despois a eso añadiremos outro 1, 2, 1, 2. Pero por ahora o facemos con ese sencillo. Este é o que vos decía eu, que pode ser o máis complicado que fan. Vale? De acordo? Entón, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2, frente, diagonal, 1, 2, no, cuidado, 1, 2, 1, 2, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, ta, ta, tan, tan, ¿sí? Ta, ta, tan, tan. ¿De acuerdo? Vamos. Y diagonal, frente, diagonal, tan, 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 cambio. Ta, tan. 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2. Vale, e despois o farían tamén con 1, 2 o final, que sería diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, e cambio outra vez. Sí, 1, 2 a maiores, ao final. De acordo? Intentamos. E diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2. No, no, sería 1, 2, 1, 2 ao final. Nos faltaría un 2 aí. Sí. Diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vale, nos queda un 2 ao final. De acordo? Vamos. 1, 2, 3, e diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, diagonal, frente, diagonal, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vale, ben. Isto sería, máis ou menos, creo que non me deixei ningún atrás, os puntos que teño eu gravados de muñeira. Non teño máis. Isto sería de puntos, vale? Para voltas. Para voltas. Iríamos con 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 de muñeira, vale? O que falábamos antes, fan moito isto. Este movimiento aquí de brazos. O utilizan moito.
Sí, pero sobre todo en muñeira. Pero sobre todo en muñeira. ¿De acuerdo? En Jota utilizan? Sí, principalmente muñeira. Vale, entonces vamos a picaos de 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vamos todos. Tántara, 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 tántara. Vamos. Vale, e ademais dese 1, 2, 3, tanto para las salidas dos puntos como para as voltas utilizan tamén ese 1, 2, 3 para girar. É dicir, podemos estar picando así na volta e facer estes giros e continuar, como facíamos na Jota, vale? E tamén utilizan eses 1, 2, 3 para a salida, é dicir, diante, detrás, diante, apoio, arrastro, 1, 2, 3, 1, 2, 3 e salimos. Vale? O que falábamos de volta, tamén a fan, vale? Entón, collemos parella. Ah, bueno, perdón, me falta unha cousa. Os picaos dos tablón fan o mismo que a Jota, pero en muñeira, sí? Con lo cual picamos aquí. E o que falamos, podemos facer isto, podemos facer isto, podemos facer isto, de acordo? Sí, isto utilizaremos nos tablóns. Vamos a facer ese picado de muñeiro un momento, cada quen que utilice os brazos como queira. De acordo? Vamos. Vai, 1. Ya sabedes que tendes esas 3 formas de utilizalo. Ben? Guillerme, ahora poderíamos cantar, cando avise, unha muñeira que teña a volta cantada. Vale? Entón, o que falábamos antes, eu o que teño grabado é que normalmente nas voltas cantadas a veces as fan sempre e a veces as fan unhas veces sí e outras veces no. De feito o vistes no corte de vídeo que vos pusen, que de 3 puntos que votaron cantaron volta en un, que foi o que picaron. Non sei se vos dades conta do vídeo que pusen, vale? Entón, estructura que tiñamos para esas voltas cantadas. Sacan punto, botamos punto, vale? Cando termina, giro, vamos a volta, vale? Estamos na volta, que en lugar de botarnos punto, nos cantan volta, pechamos girando e pasamos a un picao, vale? Ese picao o podemos mover un pouquiño en tablón un cuarto ou podemos deixar quietos, vale? Despois, a variante ven despois aí. Entendedes ou vos estades liando? Entendedes? Vale. A variante ven despois aí. Despois dese tablón picao, o quietos picao, si nos cantan punto, xa botamos punto aí. Normalmente o que fan é girando, giran, cando sacan copla, se fai ese giro e sacamos punto. Si despois desa volta cantada, inda tardan un rato, é cando vamos a volta andada ou picada, porque tamén a andan, e cando solten copla, é cando volvemos a entrar outra vez. Sí? Con lo cual é o que pusen en PowerPoint. Punto. Volta bailada. Picao no sitio, punto directamente. Ou picao no sitio con tablón, volta, facemos punto outra vez. Colledes o chollo? Ou é un pouco de lío? Se non, preguntade. Mais ou menos vos dades conta? Sí? Pois aí o deixo. Quen quera facer unha cousa que o faga, nos van a depender do que nos canten. Pregunta. Pero o entendiches? Sí, vale, cando queirades. Si pode ser cunha volta cantada, para poder facer isto, vale? Ok, vamos alá. Comenzamos en punto, ¿eh? Estamos en punto, ¿eh?
Giramos e vamos a volta. Giramos e vamos a picao. Que podemos facer tablón ou telo no sitio. Atentos ao que fagan agora. Salimos. Giramos e sacamos punto, Aí facían giro. Volta, volta, volta. Podemos girar na volta, Vedes como ahora non cantado en volta? Giramos, hai que girar ese 1, 2, 3, Aí, eso. Giramos e picao. Podemos facer tablón ou quedarnos no sitio.